Estamos ante unha sorte de novo despotismo ilustrado adaptando aos nosos mares. Todo para os pescadores, pero sin os pescadores. Non podemos permitir que acaben saindo adiante decisións arbitrarias e injustificadas como o veto á pesca de fondo aprobado o ano pasado. Imos actuar e facer un intenso labor propio e tamén apoiar a busca de aliados por parte de España noutros países con intereses pesqueiros. O objetivo será o de tratar de frear a posible posta en marcha de normativas desde Bruselas que lle permitan executar os seus plans. Involucraremos os eurodiputados que defenden ao sector e recolleremos a posición galega nun manifesto que denuncie esta nova ameaza. Agardamos contar con todas e todos vostedes na defensa do noso sector pesqueiro para que, lonxe de calquer sigla, sirvamos como seu autofalante desde esta Cámara, desde as Cortes e desde a Eurocámara para que nos escoiten ben claro na Comisión. Imos a poñer en valor que Galicia sabe amar porque os seus profesionais respetan os océanos e a defender que do mar ten que poder vivirse. Comisario Sinquevicios, do mar vívese. Moitas gracias.